Pontevedra reforza a súa aposta pola banda deseñada. A cidade da man do autor Kiko da Silva e da súa escola O Garaxe Hermético repite e amplía a súa vedra gráfica. Este ano convértese en todo un festival que tomará as rúas da cidade. Vedra gráfica, medra e sae ás rúas. Imos ter un salón do cómic, unhas xornadas profesionais, que van ser no teatro principal, que van facer que Pontevedra se convirta na capital galega da BD. Seguramente vamos ter un evento en Pontevedra con repercusión internacional. A cita desenvolverase do 27 ao 30 de xuño. A carpa na Praza da Ferrería será o seu epicentro. Ademais de librarías e editoriais, pasarán por el algúns dos principais autores a nivel nacional e internacional, como Bartolomé Seguí, Bea Lema, Carlos Portela e Queco, que presentarán os seus últimos traballos. Vedra gráfica ten que sair ás rúas da cidade e difundir a creatividade nacional e internacional nas rúas de Pontevedra. Vedra gráfica ten varios puntos de unión. Un punto é o de achegar as librarías á xente e a creatividade dos autores e autoras que están a traballar na actualidade. Tamén estará neste Festival da Banda Deseñada o autor coruñés que asina o cartel deste ano, Miguel Anxo Prado. Será a figura homenaxeada nesta edición. De xeito paralelo, a Fundación Manuel Moldes ofrecerá unha mostra con obras orixinais de Prado, entre elas do seu thriller recentemente publicado por Retranca, Presas Fáciles Boitres. Un evento que vai ter BD para todas as idades, tanto para os que levamos moitos anos lendo banda deseñada, como para xente que acaba de entrar a disfrutar do noveno arte. Vai haber BD de novela gráfica, para rapaces, para nostálxicos, e para xente que lle interesen distintos xéneros. A programación inclúe tamén a celebración de 2 xornadas profesionais que se celebrarán no Teatro Principal. Unha delas tratará dos problemas derivados da intelixencia artificial e os dereitos de autor. A outra será unha clase teórico-práctica de fisioterapia para creadores.